Mentres en Madrid se celebra o cumio do clima, en Catoira esta imaxe aínda non se produciu. O que ven foi grabado na localidade por estas datas o ano pasado, pero desta volta van mantelo alumeado apagado aínda uns cantos días máis. A medida busca visibilizar o compromiso do Concello contra o cambio climático. A iniciativa que se sumou á localidade parte da Rede Española de Cidades polo Clima. Se toman decisións desde as institucións nas que gobernamos, o mundo ten un recorrido máis ben pobre. Pero o rexedor catoirense, coa emerxencia climática no primeiro plano, é tempo de actuar, non de competir entre vilas polos mellores alumeados. Non é tanto o competir por a ver quen fai o alumado máis grande, máis poderoso, con máis luces e que se vexa a máis kilómetros de distancia, senón eu creo que neste momento o que compre é ter un compromiso coa sostenibilidade do noso planeta. A medida ten tamén unha parte económica, ademais do evidente aforro enerxético, evitará que a débeda coa empresa xudicataria vaia a máis. O Concello de Catoira debe desde maio do 2018 a empresa Sedeca, que leva o mantemento do alumeado, pois todos eses meses. E, por tanto, eu creo que é unha decisión responsable. O alumeado en Catoira vai se acender o vindeiro luns. Polo de agora, segundo asegura o rexedor, ningún comerciante da vila amosou o seu rexitamento ou apagón polo clima. Ademais, no marco das accións que se inclúen na proposta da Rede Española de Cidades polo Clima, o Concello comprométese a plantar unha árbore por Europa para evidenciar que dende o local tamén se poden tomar medidas para os problemas globais.